Máis de 500 taekwondistas de categorías base chegados dende diferentes localidades galegas daránse cita esta vindeira fin de semana en Boiro, no pabillón de Barraña, para disputar o sábado o Campeonato Galego de Exhibición de Hapkido e o domingo o Campeonato Galego Escolar de Combate. É un campeonato, tanto o Campeonato Galego de Hapkido como o Autonómico de Idade Escolar de Taekwondo, con máis afluencia de xente, con máis grada, porque, como ben dixen, estamos hablando de idades escolares e veñen pois moitos pais, moitas nais, abuelos, primos, a familia inteira casi sempre veñen a apoiar os seus deportistas. Por lo tanto, estamos falando de que, contando cos dous campeonatos, tanto de Hapkido como de Taekwondo, podemos contar co redor de 500 deportistas, que eso vai a traer unha multiplicación de xente a Boiro entre familia, que consideramos que é un total de 2.000 persoas. A Federación está moi agradecida ao Concello de Boiro e ao Club Malamía por tercer ano consecutivo organizar un evento de taekwondo aquí no Concello. Este ano, como peculiaridade, hai que ter en conta que aumentou en cerca de 70 participantes o campeonato autonómico e, ademais, por sorte, o Hapkido tamén, cerca de 25 ou 30 persoas de cara ao ano anterior. Para poder desenvolver estes dous campeonatos que poñerán a Boiro no epicentro do taekwondo a nivel autonómico, o Club Malamía conta coa colaboración de Gealsa. Desexarlle moita sorte a todos e cada un dos deportistas que van a participar neste campeonato, especialmente os de Boiro, evidentemente, hai que tirar sempre para a casa, felicitar ao club, felicitar á federación e, sobre todo, felicitar as directivas, aos pais e nais destos nenos e nenas que cada ano están practicando deportes. O deporte de contacto non é un deporte tan coñecido como outros, pero é un deporte que axuda non só a crecer no ámbito deportivo, sino tamén a medrar como persoa. Dende o Concello, que colabora tamén na organización, agradeceuse tanto o club como a federación ter reparado en Boiro para poder acoller estes dous importantes eventos deportivos, animando a veciñanza a ir a presencialos. Este fin de semana pasado estábamos celebrando un campeonato de unha velada de boxeo que estuvo moi bonita. Este fin de semana seguimos cos deportes de contacto, non? Aparte de outras actividades que temos o fin de semana en Boiro, que esperamos que a xente acerque, como non pode ser de outra maneira, xa solamente o pabellón de Barraña creo que vai estar petado con este evento que vamos a ter sábado e domingo. Eso sempre é positivo, porque o deporte, aparte de traer salud, benestar, todo positivo, ao final tamén recae positivamente no noso turismo, no nosa hostelería, no noso comercio, non?